Con este acto, o Goberno municipal inaugurou hoxe a Semana do Orgullo. A presentación desta instalación artística na Casa Consistorial de Pontevedra puxo en marcha un programa cheo de actividades lúdicas e reivindicativas. Este ano imos facer actividades que están un pouco adaptadas á situación na que nos atopamos, cumprindo sempre todas as medidas de seguridade, as medidas sanitarias que nos establecen, con moita prudencia. Mañá arrancamos con contacontos pola tarde para os nenos, ten un aforo limitado, xa que os nenos poden apuntarse no mercado, e despois tamén no mercado pola noite hai un show drag, ás 10:30. Despois temos tamén esta semana a entrega do Premio Pinto de Maragota, que é o primeiro premio literario en materia LGTB. E despois tamén faremos o sábado no mercado outro espectáculo tamén drag, divertido, lúdico, para bailar, reír. E o do sábado será na Praza da Verdura, a mediodía. O obxectivo deste ano na Semana do Orgullo é mostrar o rexeitamento de toda a cidadanía, a retrógrada expresión da plumofobia. Por iso, durante estes días, a cidade de Pontevedra encherase de plumas de cores como estas. O lema é non a plumofobia, que o que significa que todo mundo ten dereito tamén a expresarse libremente e actuar en consecuencia como queira, non? Que nadie ten que estar condicionado por a súa forma de actuar. Ademais das actividades programadas polo Goberno municipal, durante esta semana levarase a cabo unha importante campaña informativa e de sensibilización. Membros do Centro de Información en Diversidade e Sexualidade repartirán flyers, pulseiras e máscaras como estas para que todos os pontevedreses mostren con orgullo a bandeira LGTBI.